Boa tarde a todos e a todas. Eu son Laura Filloi, xornalista de GeCiencia, e douvos a benvida a esta primeira charla do ciclo Ciencia en Feminino, unha iniciativa que nace grazas á estreita colaboración de GeCiencia coa Deputación de Pontevedra. Este ciclo nace ao abeiro do 8M, Día da Muller, e a súa programación estenderase ao longo de todos os mércores do mes, con entrevistas e charlas coloquio, onde abordaremos temas como a fenda de xénero, o teito de cristal, ou as vocacións científicas entre as nenas. Hoxe arrancamos coa nosa primeira convidada, a neurocientífica Sonia Villapol, coa que afondaremos na situación da muller na ciencia, na perspectiva de xénero e como se pode rachar coas desigualdades que aínda perviven no ámbito científico. Tamén nos ides poder escoitar en formato podcast en todas as canles de GeCiencia. Antes de afondar en todas estas cuestións, damoslle a benvida á nosa anfitrioa, a deputada de Novas Tecnoloxías, Ana Mejías, que ven en representación da Deputación de Pontevedra. Boa tarde, Ana. Bos días a todas e todos, un placer para min estar hoxe aquí compartendo este espacio no nome da Diputación de Pontevedra e da súa presidenta, Carmela Silva, para seguir avanzando neste programa de charlas e mesas redondas de ciencia en feminino coa colaboración de GeCiencia, xornalismo e divulgación. E hoxe coa presencia dunha muller extraordinaria, referente no eido científico, porque hai moitas mulleres, agora no presente, no pasado, pero tamén queremos que sexan no futuro. Esa é a nosa intención con estas conferencias. Sonia Villapol Salgado é unha neurocientífica galega que dende 2010 traballa en Estados Unidos e onde é investigadora principal e profesora no Hospital Methodist de Texas. É licenciada en Bioloxía Molecular e Biotecnoloxía pola Universidade de Santiago e máster e doutorado en Neurociencias pola Autónoma de Barcelona. Pero máis aló de estenderme no seu currículum vitae, que é extraordinario e extensísimo, me gustaría presentala facendo referencia a alguna das súas verbas. Ela din: se non sentes ilusión e paixón polo que fas, deixao. O a ciencia e o coñecemento mata os medos e chega para rescatarnos, como fixo da pandemia. Teño esperanza que a ciencia nos rescatará de calquera catástrofe, porque só a investigación científica dará coas solucións os problemas que nos metemos. Só a ciencia nos descifra as incógnitas e alimenta o coñecemento. Bueno, esta é extraordinaria Sonia Villapol Salgado. Dende a Diputación de Pontevedra o que queremos é mandar un mensaxe a todas as rapazas e a todas as mulleres que non teñan medo en perseguir os obxectivos, en pensar na ciencia e na tecnoloxía como unha aposta de profesional e de estudos, porque realmente pensamos que a ciencia, a tecnoloxía, a sociedade e o progreso nos necesita. Así que moitísimas grazas, Sonia, polo teu exemplo. Tamén moitísimas gracias a GeCiencia por permitir que ocupen este espacio que tanto merecen. Grazas. Moitas grazas, Ana. Damoslle entón paso a Sonia Villapol. Boa tarde, Sonia, que tal estás? Hola, Laura, boa tarde, que tal? Bos días aquí. Claro, bo día aí, non? Hai moita diferenza horaria. Sí, 7 horas agora, depende da época do ano, 6, 7 horas vai cambiando. Pois mira, antes de comezar con isto, vou facer un breve resumo do teu currículum para todas aquelas persoas que aínda non te coñezan. Sonia, como xa acaba de dicir, hai 7 horas de diferenza porque vive en Estados Unidos, en realidade leva máis de 20 anos, uns 20 anos emigrada. Naceu na Pastoriza e licenciouse en Bioloxía Molecular e Biotecnoloxía pola Universidade de Santiago de Compostela. Tamén fixo un máster e un doutoramento en Neurociencias pola Universidade Autónoma de Barcelona e na súa etapa postdoutoral traballou en París, na Universidade Pierre e Marie Curie e no Hospital Robert Debré. Dende o 2010 traballa nos Estados Unidos e dende o 2018 é xefa de laboratorio e profesora de neurocirurxía no Instituto Académico de Investigación do Hospital Metodista
de Houston. E, ademais, é profesora de neurociencia na Facultade de Medicina no Weill Cornell de Nova York. Pero isto non é todo, porque Sonia tamén publicou máis de 60 artigos científicos e a súa investigación achegou descubrimentos relacionados con mellores tratamentos contra os procesos inflamatorios do sistema nervioso. Por exemplo, co uso de melatonina, probióticos, incluso nanopartículas. Todas estas investigacións van a axudar a recuperación dos danos cerebrais e neurodegenerativos e as liñas abertas de investigación no seu laboratorio seguen enfocadas na actualidade nesta dirección. É un breve resumo, porque Sonia Villapol vai nos contar hoxe moito máis. Comezamos entón, Sonia, polo principio. Realmente levas uns 20 anos emigrada, 13 deles nos Estados Unidos. Supoño que poderás falarnos das diferenzas, non, entre a investigación de alá e a investigación de aquí. Tamén da situación da muller na ciencia. Ata que punto pode depender do país no que se investigue e cales son as diferenzas desta situación en comparación con Galicia? Ben, Laura, sí, é certo, diferenzas en canto a investigación sí que hai, non? É dicir, penso, non porque aquí sexa máis doado, simplemente porque tes máis oportunidades para apuntar, digamos, aos obxectivos. É dicir, está a situación moitas veces en nivel estatal en España está máis limitada porque hai poucos, penso, porque tampouco vivo alí, e como ben dixeches, levo tantos anos fora que xa moitas veces non sei como van as cousas e se vai a mellor ou peor, desto sí que xa non che podo falar, pero creo que sí, no? E antes, e incluso agora cando intento indagar un pouco como está a situación, seguen nas mesmas, hai poucas oportunidades de proxectos de investigación para financiar os laboratorios e as cuantías ben, son limitadas para o que poden facer, entón eso sí, para min é unha gran diferenza. Cando tes oportunidades de mandar proxectos de investigación cada ciclo, é dicir, os ciclos aquí dos proxectos é febreiro, xuño e outubro, e podes mandar proxectos onde podes pedir ata 2-3 millóns de dólares por un proxecto de investigación que queiras facer no laboratorio, e depois hai outras institucións, non só diñeiro público, pero tes fundacións privadas, tes outros departamentos que provan fondos para investigación, etcétera, asociacións, tanto do Alzheimer como danos traumáticos. É dicir, hai moitas posibilidades para estar todo o ano pedindo financiación sin parar, e moitas veces perdeste entre este mare magno de proxectos e ben, que significa isto? Non significa que chos den, significa que podes presentalos. Entón, para mí, iso dame un gran alivio e dame unha tranquilidade, porque só depende do teu esforzo e da tua capacidade de traballo. Tamén é certo que é moi competitivo, é dicir, posiblemente eu teño revisado proxectos para o Ministerio, para en España ou mesmo para entidades catalanas, porque como fixen a tese doutoral en Barcelona, teño lido contacto, e non son proxectos que ao mellor aquí recibirían financiación, non? É dicir, ao mellor non teñen o nivel de competitividade que poderían ter aquí, ao mellor os proxectos alá que son financiados aquí non son. É dicir, que é un mundo bastante complexo e é un pouco complicado falar das diferenzas nese sentido, pero, e non todos, obviamente, estou xeneralizando moito, pero a min o feito de que tes máis oportunidades de medrar ou de pedir e de seguir traballando, só depende do teu esforzo, da tua capacidade de resiliencia de traballo, para min é a maior das diferenzas. E ben, o que me comentabas da muller, aí sí que xa me enrollo menos. Para min eso sí, pode ser, non? Pero en xeral creo que está todo bastante globalizado e hai bastante igualdade hoxe en día nese sentido, tanto para mulleres, para homes, tanto alá como aquí. Entonces, é unha cuestión de competir con quen sexa e de ir medrando nese sentido. Non creo que hoxe en día haxa ninguna limitación por ser muller no campo da investigación, aunque aparentemente os números mostren outra cousa, pero non é pola falta de oportunidades, non é o mellor outros problemas relacionados. Por exemplo, cales dirías que poden ser, non, eses problemas que están obstaculizando, non, que haxa máis mulleres, non tanto investigadoras, senón sobre todo que cheguen máis a postos de poder, non? Que é o que reflicten un pouco as cifras.
Si, non, as cifras mostraron eso, non? A muller empezou a medrar nos eidos profesionais en todos, en xeral, non fai moito. É ben é certo, non? Que antes, fai poucos anos, poucas décadas, poucas mulleres entraron na universidade e é algo cíclico. Cando eu estudiei, que son bastante maior ca ti, ao mellor é outra xeración, pois ben, éramos como 50-50, agora creo que nas carreiras de ciencias máis ou menos, e depende moito da carreira tamén, entonces é unha pirámide, non? Que ten que escalar. Os bloqueos están polo eido mellor familiar, persoal ou das de certas decisións que tomes ti na túa vida e que ao mellor decidas nunha etapa pois frear un pouco máis ou ir distinto ou xa non, é dicir, non seguir na carreira científica por motivos X non compensa a moita xente, non? Especialmente as mulleres polo feito mellor da maternidade ou de outros temas. Pero non é unha dificultade, non é unha decisión, é dicir, non tes tú a carreira ou ser muller, eso non é, vai en paralelo, non é o mesmo, non hai que ter eso como un impedimento, non? Pero, ben, é certo, hai que mirar os números e cerrarse a realidade. Eu penso que nos próximos anos a xente que agora mesmo que está rematando o doutorado ou que está entrando como xoves investigadoras, pois é cíclico, non? Vai ocupar os postos de poder de outros que ocupan agora a maior parte os homes, non? Si que é certo que ao mellor se pode destacar unha diferencia, por exemplo, nos paneis de discusión dos proxectos de investigación. Aquí sí que noto unha diferencia nos Estados Unidos ou con Europa ou con mellor con máis con España, que é máis raro ver diversidade nos paneis que toman as decisións. Por exemplo, hai 50-50 homes e mulleres, non? É mellor eso en España mellor non é raro ver uns paneis de 100% homes ou 90% homes. Aquí é como, aparte de ser moi extraño, é como ilegal. Non hai regulamentacións e normativas que non pode permitir eso. Entón, cando hai unha monotonía de algo que se fixo durante moitos anos, hai que poñer reglas, non? E normativas, é dicir, pois estas mesas constituíntes pois teñense que formar por porcentaxe de homes e mulleres, e isto hai no que seguir, non? Igual que aquí, por exemplo, hai o tema racial, non? Hai que ter un componente de diversidade en moitos grupos ou equipos de traballo, e ao mellor ese problema obviamente en Galicia non hai, porque en Galicia non hai esta diversidade racial como hai aquí. Entón, son implementacións que están cambiando a medida que facemos o camiño, digamos, pero hai que normativizadas tamén e hai que poñerlle certa regulación para que o que parece normal, pois sexa normal en certa medida, non? Que parece normal ter, por exemplo, un exemplo, non? A Universidade de Santiago de Compostela que organiza unha mesa redonda falando do papel falando do teu profesión, por exemplo, o papel da muller no xornalismo dos anos 50, por exemplo, non? E o panel formeno todo homes, pois ao mellor xente en Galicia ao mellor non parece raro, non? Pero desde aquí vese moi raro, moi chamativo. Eso nunca pasaría aquí, non? E ao mellor hoxe en día pode pasar en Galicia. Eses pequenos detalles fan mella e fan que o feito de que eso non sexa algo desigual, pois é un pouco, eso sí que ten que cambiar. Ao mellor ese toque de mentalidade debería de cambiar e aquí non se ven tanto. Generalizando é que é o que máis detesto facer, pero é un exemplo do que se debera de cambiar ao mellor. Queda entón bastante, non? Por facer, polo menos neses ámbitos que ti dis, pero non podemos entón considerar que ser muller e científica sexa hoxe en día un obstáculo. Non, desde logo, é dicir que non hai, as mulleres non teñen que escoller entre, por exemplo, maternidade ou ter unha carreira, ou eso non é unha elección, non, é unha lei de vida, é dicir, é o que é o mesmo que os homes tamén teñen fillos e familias, non? Entonces, o feito de pensar que teña que ser que teñas que priorizar xa é algo discriminativo, non? Entonces, eso é un impedimento que debera desaparecer en certa medida da mentalidade da xente, non? Eso, ao mellor, é algo que ainda está moi incrustado. Pero, ben, non é un motivo
de ninguna maneira para renunciar, non? Renunciar á carreira. E non hai que establecer ese tipo de prioridades. Como calquera persoa, tamén un pai, obviamente a súa prioridade son os fillos, e depois é o seu traballo, o mesmo con a nai, non? Pero o feito de diferenciar isto, facer un nesgo de xénero, ese sí que non se vera de consentir, e a xente as rapazas que empezan unha carreira non deberán nin de plantexalo, non? Son persoas profesionais que deben de tomar a súa profesión coa mesma seriedade que o toma un home sin ter ese tipo de, digamos, de impedimento social, máis que nada, non? Porque a nivel profesional teñen que competir e traballar o mesmo que os homes, pero tamén teñen que establecer as súas prioridades de acordo a iso, non? Igual que eles. O tema da conciliación nos Estados Unidos, porque sí que é certo que aquí en Galicia, non, moitas investigadoras se queixan, non, realmente da falta de conciliación, das dificultades, non, que teñen para investigar sendo nais, e como durante esa etapa na que elas son nais, pois os seus compañeiros homes non seguen producindo, mentras elas teñen que facer un parón. Non sei se esta realidade é un pouco diferente nos Estados Unidos, se tendes máis posibilidades ou como o ves ti, non, dende alá. Sí, non creo que aquí a situación ao mellor é un pouco a muller que traballa, digamos bueno, é un pouco máis complicada quizás que en Galicia, non? Eu creo que en Galicia danse moitas máis facilidades, non entendo as mulleres tamén que podo entender as mulleres aquí nalgúns eidos profesionais que o teñen moi complicado para compaxinalo, os homes tamén, indudable, pero é unha cuestión de unidade de decisión familiar, non? Unha toma de decisión a nivel da familia que hai que decidilo, quen traballa neste momento, quen que tipo de responsabilidades familiares ten o pai ou a nai. O problema, si, non, por exemplo, aquí na maternidade é ridículo, non? Aquí non hai un tipo de apoio nese sentido, non? Tens que pagar unha fortuna polas engarderías e obviamente a maternidade, as baixas de maternidade non se poden nin comparar co que dá en Galicia. É dicir, aí sí que é un privilexio nese sentido, pero tamén tens que pensar que son uns meses, uns primeiros anos, cando tes os cativos, que é moi duro, é difícil ao mellor, non? Pero tamén para o pai, non? Porque non hai unha axuda a nivel social nese sentido. En Galicia, sí, non? É un pouco difícil a muller en Galicia que ten todas esas facilidades, as nais e os pais, pois que deberan de valoralo ben. É complicado, pero tamén hai que pensar que é transitorio, non? Os cativos non tes que non requiren toda esa atención e cuidados durante moitos anos, entón é unha etapa. E é ben certo que hai un baixón, as dúas veces que tiven as miñas pequenas, teño dúas pequenas, unha naceu en Francia, en París, onde ali había máis maternidade, tive máis tempo con ela, e outra en Washington, aquí cando estaba xa de profesor en Georgetown, tive o mesmo tempo con ela porque tamén tiña máis privilexios a nivel de laborais, era profesora ali, entón podía coller o tempo que quixera en teoría, pero eso non é algo xeneralizado, a xente non o fai, non? E quero dicir con isto que ben, notase moito, por exemplo, nas miñas publicacións, non? Durante no 2009, no 2010, tive un baixón, publiquei menos, é o mesmo cando naceu a segunda. É o normal, é o aceptable, pero iso tamén che dá reforzache en outros aspectos, non? As publicacións os anos seguintes saíron diferentes e dá outro tipo de madurez. E tamén afecta aos pais, de certa medida, non? Porque tes que dedicar extra tempo do habitual aos cuidados dos fillos cando son pequenos. Pero isto non é unha marca que te radicaliza aí que te deixa estancada na túa carreira. Obviamente é unha etapa e hai que dedicarlle máis tempo aos fillos, é algo de leite e vida, é normal. Se tes lactancia materna, obviamente as nais, por algo biolóxico, teñen que pasar máis tempo cos cativos que os pais, nese sentido, pero é algo transicional, non é algo permanente, por lo tanto non hai que quedarse estancada nesta etapa, non hai que ter un cativo e seguir co cativo hasta que teña 12 anos, porque hai que crialo, non, aí xa estamos falando de outro tipo de prioridades que obviamente deberás compartir entre o pai e a nai. É algo moi distinto. E máis alá destas cuestións da maternidade, ao longo da túa traxectoria, non, profesional como investigadora, ti tiveches dificultades polo simple feito de ser muller?
Eu estive moitas vallas que saltar, non sei, pero máis quizáis por ser de Bretoña de Lugo e ser profesor en Georgetown University, ao mellor me fixo máis, foi un problema máis grande que por ser muller ou pola lingua ou por... É dicir, cada persoa é un todo, non? É un mundo distinto e tes algunhas das túas características pois fante que teñas prioridades ou que teñas máis habilidades para a túa profesión, pero ser muller ou non, bueno, posiblemente foi un dos factores que menos me afectou. Nunca, ao mellor, se houve unha discriminación foi moi sutil e ao mellor hai, pero ao mellor non a quixen ver porque hai outros problemas que son máis resaltables, outros impedimentos que ao mellor son máis, que me impactan máis, ou que poden afectarme máis na profesión que o feito de ser muller ou non. E nunca tive esa mentalidade tampouco, é dicir, ao longo de toda a miña vida nunca pensei que non podía facer algo por ser muller ou por ser rapaza cando era nena ou ser nena, neno, nunca nada do que fixen pensei que non podo facelo porque son nena ou porque son unha rapaza. Nunca me plantexei, e iso ao mellor é algo que arrastro dende sempre e ao mellor me bloquea algunha realidade que non a percibín, quizáis, desa maneira. Eu diría que en rasgos xerais non, que houve outros problemas ou outras dificultades que me impediron chegar antes cos meus compañeiros, relacionados, vivir nun país distinto, nunha cultura distinta, unha lingua distinta, unha maneira de convivir e de cultural moi distinta. Entonces, todas esas diferenzas fanche que teñas distintas capacidades adaptativas e ese período de adaptación fache que ao mellor vaias máis lenta nos teus propósitos que outra persoa que vai xa está super adaptada, non? Entón, eso sí que se nota, pero ben, ao final de contas é o mesmo, vas chegando, non? E vas chegando incluso mellor reforzada e con mellores habilidades que outra xente que executivo máis doado. O sea, que aí digamos, o aspecto cultural foi o gran obstáculo, non? Digamos. Todo é un obstáculo, todo é unha loita, e todo te enriquece, todo te fortalece, todo te fai ser quen eres. Tampouco é que sexa un problema, nada é un problema. É dicir, ti tens que coñecerte ben como eres, tens que saber no que eres boa e no que eres non tan boa, tens que fortalecer as que eres máis débil nesas terminoloxías, digamos, no eido profesional, e tens que cuidar e traballar máis outras áreas, non? Entonces, se unha persoa se coñece ben, pois sabe no que pode destacar e no que pode con maior facilidade gañar ou non. E sin dúbida algunha, non? É dicir, competir nos Estados Unidos a nivel académico é moi complicado incluso para a xente que, obviamente, que naceu aquí e que viviu neste entorno académico que é moi distinto ao galego, ao mellor, non? Entón, é complicado, requires unha fase de adaptación moito máis longa, digamos, é dura que outra xente que xa estaba adaptada. Entonces, para min, quizáis que é o que máis me costou, pero ben, xa son anos labrados e fomos sobrevivindo. E sempre tiveches clara a túa vocación, Sonia, dende que naciches, non? Ali en Bretoña, sempre tiveches clara a que te querías dedicar ou fuches mudando un pouco en función das circunstancias? Si, non sei, sabes que cando somos cativos sempre nos preguntan que queres ser, incluso agora as miñas fillas lles preguntan, xa estou xa estou influenciando, pero ben, todos nos preguntan e eu me dixen que quería estudiar bioloxía, a mellor cando estaba en quinto de EXB, pois preguntaban, entón eu parecíame que o máis importante para facer na vida era salvar persoas, non salvar vidas. Como meterme no exército non era unha opción moi eso era como contraria. Digamos, a medicina era algo moi estimulante, ser doutora e poder axudar a salvar vidas, e parecíame moi algo ao que te podías dedicar moi digno, dentro da miña mentalidade cativa en Bretoña. Pero naquela pequena cidade nunca vira un científico, nin coñecía unha bióloga, nin nada disto. Tamén me gustaban moito os animais, a natureza,
entorno paradisíaco que é a Terra Chá, e todo isto verde, a natureza, os páxaros e todo isto sempre me chamou moito a atención. Ben, entón estaba entre veterinaria e medicina, pero ainda non me enchían as dúas. Estou che dicindo, tiña 10 anos, tampouco que Carai, pois, o meu razonamento tampouco iba moito máis alá. Lémbrome que unha anécdota, non? Estaba, a miña nai tiña unha peluquería e tiña revistas, e mirando unha das revistas vi unha rapaza que estaba cun corzo aí nun campo, que era científica, e poñía bióloga, e eu, que é iso de bióloga? Empecé a ler, a buscar, pois encontrei uns libros que tiña meu pai de bioloxía, empecé a ler sobre isto, que lera meu pai na mil, e xa dixen, pois sí, pois é a mellor maneira, porque combinas as dúas, non? O amor, a paixón polos animais, e o cuidado, salvar vidas da parte de medicina, e como bióloga, como científica, pois o mellor había que arriscalo todo, non? E ao mellor descubrías algo que en lugar de salvar unhas vidas, salvabas millóns de vidas. Entón, esa magnitude, pensando na magnitude do impacto que se podía ser, e digo, non pode haber nada mellor na vida, a dedicar a vida, que estudiar a vida. Entón, eso foi... E meteuseme na cabeza, tamén fui bastante testona con eso, dixen meus pais, bueno, vale, sí, o que queiras. como queiras. Pero seguín con eso, bueno, seguín tamén no instituto, despois foi un instituto, bioloxía gustábame moitísimo, fisioloxía, como funcionaban os órganos, as células e todo iso, pois xa seguín de seguido, non? Xa fui camiñando carreira por carreira, parece que son científica, seica. Pois moi vocacional, empezaches moi cedo, Sonia, con eses 10 anos. Que va, xa. A miña pequena ten 7, xa con 5 xa quería ser científica, xa me gañou. Pero porque supoño que tamén ten unha referente na casa, non? O papel dos No, referentes. sí, claro, indudablemente ten a cabeciña un pouco comida, porque non hai máis que microscopios e batas e experimentos na casa. No, sí, non, eu non tiven moito diso, pero Non? sí é certo, non? O meu primeiro laboratorio foi a peluquería de miña nai, porque a auga oxigenada e todos os componentes e como se formaban os tintes, eran os meus experimentos, pasábame horas ali mezclando tubos, e pois tamén no fallado da casa, mezclando os tubiños, e moitas horas xogando no laboratorio, non? Primeiro na peluquería, despois... Así que nunca sabes, non? Como nacen eses sentimentos, non por forzar a un cativo vai facer o que te lle digas, indudablemente non. Hai que ten algo de innato, algo de xenética ou de vocacional, quizás. O sea que ti disme que non tiveches moitas referentes, non? Nese sentido, a excepción desta bióloga, non? Que aparecía naquela revista. Non sei se consideras que a día de hoxe sí que hai referentes máis visibilizadas, supoño que en certa maneira, non? As redes sociais axudan moitas veces a isto, non? A darlle voz, pois, aquelas mulleres, non? Neste caso, que non a tiveron ao longo de moitos anos. Non sei como ves ti, que ademais tes fillas pequenas. Sí, non, hai moitas referencias. Eu tamén tiña, a decir, indudablemente, non? Cando empecé a ler todo nas científicas, cando empecé a ler Marie Curie, que foi quizás a primeira, pero tamén, con máis que nada, que en galego, na literatura galega, empecé a apasionarme moito polas biografías, e non por ser mulleres ou por homes, non? Pero pola traxectoria profesionais e os camiños que iba a xente percorrendo na súa vida para conseguir os logros que conseguían, non? E un deses camiños era emigrar e ir buscar as posibilidades ou oportunidades a outros lugares, non quedarse estancado esperando nun mesmo sitio cando non había. E iso sí que me marcou moito, non? É dicir, todos estes escritores galegos, escritoras, as súas obras era como os descubrimentos científicos para min. Quizás as biografías na literatura galega foron unha das primeiras motivacións e inspiracións e referentes para min. E logo ven a vida de Severo Ochoa ou a vida de Marie Curie, sabían de memoria, non? E incluso como a maneira que Marie Curie tivo de educar as súas fillas, incluso unha delas foi tamén premio Nobel, e todo isto inspiroume moito dende que tiña
da adolescencia, non? É ler todas as biografías. É o que lle recomendo moito ás rapazas novas, non? Que lean biografías tanto de homes como de mulleres, por favor, que non se limiten, porque eso é un problema, non? Entonces, as biografías axudan a crear, a imaginar a túa vida e a abrirche as posibilidades no que poidas voar e soñar e imaginar onde poidas chegar. Entonces, é moi recomendable que lean as biografías de xente importante, obviamente, non? Claro, é interesante iso que comentabas de Marie Curie, non? Da forma na que tiña de educar as súas fillas, de feito unha delas tamén foi gañadora, non? Dun Nobel. De que maneira educaba, non? Marie Curie a esas fillas? Eu creo que ben, mira, incluso, bueno, as referentes que tiven eu durante a miña carreira profesional, algunhas delas coinciden ser mulleres, outros homes, pero é sempre a naturalidade de non pensar que por ser muller ou home é un impedimento. E ninguna destas persoas o tivo, non? Eles sempre fixeron a nivel profesional o que eran os retos no momento, non é? E Marie Curie, bueno, pensando que tamén que se casou cun home que é o máis importante, non? Incluso Catherine Quiricó, que esta científica que é tan famosa, seguramente todo o mundo lle soa de ler na pensa durante a pandemia, que foi a que revolucionou, fai os primeiros estudos no ARN, o que revolucionou toda a bioquímica do ARN nas súas etapas iniciais, o que nos permitiu agora encapsular estas proteínas, estas hebras de ARN para as vacinas da COVID, a precursora, non? Sin os avances dela nos anos 60, pois non teríamos as vacinas hoxe en día, por exemplo, non? É un exemplo, pois ela tamén comentaba iso, non? Que o máis importante, o que lle recomenda o que lle dicía a súa filla, o que recomenda ás rapazas, é que é importante elexir un compañeiro na vida que entenda como ese sistema, esa igualdade entre elas. Entonces, eso é tamén bastante relevante, non? É dicir, non ten que ser... É moi importante con quen te acompañe nesa liña, que entendase ben esa diferenciación, esa igualdade e non haxa ningún tipo de impedimento por ser muller ou non. Pero basicamente o que lles inculcou foi traballo, é paixón pola ciencia, e os logros, non? Nunca se falou, porque eres muller vas ter que fazer isto distinto, non, é dicir, se queres conseguir isto, tens que competir e mira quen está ao teu redor. Que sexa igual, que señan todos homes ou mulleres, ou dá igual, pero este é o que tens que facer, estes son os logros, é o traballo, é o camiño para facelo, e aí está a tua loita, non? Entón, é máis que nada a meta profesional, non máis que nada, é a liberdade de que, independentemente se foran nenas ou nenos, pois o teñen que conseguir dese xeito. Para min iso é o máis importante, a ilusión, o sacrificio e o traballo para conseguir eses logros, independentemente de se eres de Bretoña, da Terra Chá, de Rusia, de Estados Unidos, e cando non estás a gusto ou algunha delimitación nese sentido, pois hai que pensar en buscar un cambio, e sair da túa zona de conforto para seguir na túa liña, na túa dirección e na túa meta. Sempre con traballo, obviamente. Está aí un pouco a clave, non? Para despertar as vocacións científicas das nenas, non? Porque realmente os números, volvendo un pouco ás cifras, polo menos aquí en Galicia, España, o que mostran é iso, que sí que teñen moito interese na ciencia ao principio, pero que conforme van avanzando, non? Nas diferentes etapas educativas, chegan a hora de escoller carreira e a verdade é que as cifras dispáranse en ciencias da saúde, pero nas carreiras máis técnicas, como as enxeñarías, as informáticas, pois a verdade é que as porcentaxes rondan o 20 e pico %, non? Entón, quizáis o truco este aí, non, Sonia, en inculcar ese traballo, en ver que non hai diferenzas, non? En inculcarlles tamén un pouco de autoestima e de autoconfianza de que poden chegar a onde queiran. Sí, non, indudablemente, non. Se realmente lles apaixoan esas temáticas, non, nada ten que ser forzado, é dicir, teñen que sentir realmente ilusión e paixón para ir a estudiar eses temas, que pensen que poden converterse na persoa que admiren o que fai, non? Se alguén te admiras un tipo de persoa ou se admiras unha profesión e sintes realmente ilusión por explorala máis,
pois hai que facer ese traballo e require moito esforzo. Naide che vai regalar nada por ser muller ou home. Hai que dedicarlle tempo e traballo e esforzo a eso. Penso que é importante fortalecer esa paixón, esa ilusión polo que fagas, sen condicionantes de ningún tipo. Tamén penso que hai que tamén tapar as bocas, que encaixan as profesións en función do xénero. Eso é moi típico. Cando se queren conseguir algo na vida, pois eso, tens que decidirte a traballar para esa meta, sin importar o que señas, rapaz, rapaza, baixo, gordo, alta, baixa, de familia pobre, familia rica, vai che dar maiores ou peores dificultades, vas chegar antes ou despois, tamén ten en conta, outros van chegar antes merecendo menos, pero da igual, ti vas polo teu camiño e xa chegarás. Entón, penso que é o que hai que empoderar, as persoas loitadoras capaces de conseguir os soños que teñen, sin complexos nin limitacións, e tanto empoderar a rapazas como rapaces. É dicir, obviamente non hai que agora mesmo poñerlle zancadillos aos mozos nese sentido. Hai que, para mí é moi importante, sempre darlle máis mérito á xente que traballa e que se esforza, independentemente de calquera outro tipo de circunstancia. Esa xente é o que merece todo. Ese tamén sería o consello que ti lle darías á nena que fuches, a aquela rapaza, non? Que en Bretoña soñaba xa con ser científica? Prefiro non pensalo, porque se prefiro, se topera todo o que tive que traballar, pero casi mellor non lle diría, pero dá igual, non? Digo ás miñas fillas que é o mesmo. É o que intento inculcar a elas e, outras rapazas que me preguntan, ou rapaces, pois que teñen que ter moi claro que é o que lles fai feliz, o que teñen que pensar, que teñen que dedicar a vida a algo que realmente lles apaixone e que pensen que ten que ser como un xogo, non? É dicir, o teu traballo ten que ser como xogar, porque non podes pensar que é un sacrificio. Entonces hai que elexir moi ben. E tens que elexir a profesión que máis te divirte, que máis che dá satisfacción e que te fai máis feliz, máis completa como persoa. E unha vez que o tes decidido, que sabes que tes habilidades e capacidades para conseguilo, pois simplemente persistencia, perseverancia, resiliencia, esforzo, traballo, horas e dedicación a iso, non? Porque naide che vai a regalar nada nunca. Eso, sen dúbida, hai que traballar dende o colexio e sempre coas metas a curto prazo, pero tamén mirando a longo prazo. Sempre hai que ter unha perspectiva do horizonte, porque senón é un poquinho asfixiante, non? Pero en cada momento, cada etapa, ten que ter ilusión, non? Se vas a facer algo forzado sen ilusión, a mellor párate, pensa outra vez e busca a ilusión no seguinte do que vas a facer. Eso é o meu consello. Eu creo que máis ou menos sempre o fixe, non? Parecíame sempre un mundo, chegar a algo moi pequeniño, parecíame un mundo ir a Santiago de Compostela, a pisar a Facultade de Biología, aquilo era, sabes que non foi o mesmo cando salí, pero o mesmo, non? Ir a Barcelona, a facer o doutoramento, e aquilo era para min, vamos, como ahora mesmo pode ser ir a Marte, non? Entonces, eso é o que teñen que ter sempre, esa ilusión, esa admiración polo seguinte paso, polo seguinte escalón no que teñen planeado facer, sempre ca perspectiva de o horizonte por diante, obviamente, por senón parece moi agobiante todo, pero se non tes ilusión polo seguinte paso, mal. Hai que buscar sempre esa ilusión. Que che dá folgos, en teoría, senón... Pois a túa ilusión, dende logo, é investigar, Sonia, e de feito a túa carreira está realmente enfocada, non? A busca deses tratamentos para os danos cerebrais, non? Para mellorar esas vidas das que nos falabas antes. Cales son agora os principais ou os proxectos, non? Os principais proxectos nos que estás enfocado, que estás a desenvolver actualmente? Sí, as miñas vidas realmente, chegando a este punto, son como financiar o meu seguinte proxecto de investigación, máis que nada. Si, cando eres xefe de laboratorio tamén depende, hai unha motivación tamén un pouco máis persoal, porque estás involucrada persoalmente con xente que depende de ti e tens que pagar salarios. Entón, hai unha especie de presión, non é un mundo magnífico e soñador de
vou investigar o que quero, vou traballar moito, hai que ter tamén algo de responsabilidade e estrategia para buscar proxectos de investigación que che financien o teu labo e a tua xente. Iso para min é, sin dúbida, primordial hoxe en día. Cando consiga, despois reláxome, pero creo que iso, como xefa de laboratorio, é todo o mundo que os directores de laboratorio enténdenme ben, non é unha preocupación constante a maneira que, o xeito que temos, non? Neste sistema tamén americano é moito máis estresante, porque, como che comentaba ao principio, tens que estar pedindo proxectos continuamente, non é? Proxectos grandes e lendo moito e pensando e intentando ter estrategia para conseguilos, que non é nada doado e moi competitivo. E dentro deles tamén tens que ter algo de paixón. Moitas veces elixes un proxecto porque a convocatoria chama a financiar proxectos en esa liña de investigación. Entón, claro, tens que axustar o que vas a facer no laboratorio dependendo de quen che vai dar o diñeiro. Eso recoñezo que é unha realidade, non podemos negalo, pero dentro desa fantasía tamén soñas con enfermedades que che gustaría aportar un avance. E a mí é que me interesan moito, os que levo 20 anos traballando, os danos cerebrais, e hai moita financiación para iso, e temos proxectos relacionados con isto. Tamén me interesa o Alzheimer, os danos neurodegenerativos, porque non hai bons tratamentos e hai un problema bastante importante aquí, que non hai boa investigación. Hai moitísima investigación no Alzheimer, moitísima, enorme, e tamén hai moito financiamento, moito orzamento para dedicarlle estes temas, pero non hai bons tratamentos e hai moita xente que vai estar afectada nos próximos anos, vai ter un impacto bastante grande. Eso motivame moito, cando pode ter un impacto na sociedade, a túa investigación, e creo que é o que máis lle pode motivar a un científico, unha científica, é dicir, que o que estés facendo no laboratorio poida ter unha repercusión na xente. E unhas das minhas investigacións, por exemplo, fai uns 12-13 anos, publicamos uns traballos en ratos para un tratamento para danos cerebrais que pasaron todas as etapas clínicas, todas as etapas preclínicas, e agora vaise administrar a persoas, e iso é bastante gratificante, non? Faite sentir nunha nube, e digo, isto fíxeno, naceu no laboratorio e agora vai funcionar en xente, é moi impactante, non? Siénteste como un pouco deusa en certa medida. E tamén, por exemplo, me interesa, tamén o experimentei cando estaba traballando en París, aquel era moi radical, porque tiñamos ratos neonatais no laboratorio que tiñan lesións cerebrais, ictus, ou que eran prematuros, digamos, e os descubrimentos dali, como fixemos co tema da melatonina, pois trasladouse automáticamente aos bebés prematuros ali no hospital. E tamén tivo un impacto moi tremendo para mí, non? Entón pensei, se algo teño que adicar na ciencia que realmente me vai estimular é que poida en vida presenciar, ver que o que fixeches no laboratorio ten un impacto na sociedade. Ese é o meu maior, o meu horizonte, quizáis, en moitos destes aspectos nestas enfermedades. Estamos traballando en distintas líneas de investigación para elas. Ademais de todo isto que nos contas e destas doenzas as que tratas, non? De buscar unha solución, tamén unha das túas liñas de investigación nos últimos anos foi todo o que ten que ver coa COVID persistente. Non sei se agora, que xa non estamos realmente nunha situación de alerta ou de alarma sanitaria, aínda que a OMS non declarase a fin da pandemia, xa nos estamos esquecendo, non? Desta doenza, como que a COVID agora chegou pois para quedar connosco. Que pasa realmente con toda esa xente que segue afectada, non? Pola COVID persistente? Sí, non, é a herdanza da pandemia. Que lle poñan un fin político ou non á pandemia é un pouco independente. É dicir, esta é a herdanza que nos vai deixar. É a pandemia despois da pandemia. Son estes danos da COVID, estas secuelas que moita xente garda, esconde ou vive con eles ou malvive, que non teñen moito tratamento. E o impacto é enorme, pode afectarlle a unha persoa de 10 das infectadas, foi independentemente dos síntomas iniciais. Ten un componente neurolóxico importante, porque moitos destes síntomas afectan o sistema nervioso central, o cerebro, mareos, fatiga crónica, perdas de memoria, é dicir, hai un sinfín de síntomas
máis de 200 ou así. Entón, o que estamos agora mesmo no laboratorio é, vamos agora, espero sacar o traballo, xa che pasarei cando o publiquemos, por si queredes sacalo no voso portal, pois é sobre os cambios da microbiota, non? Cambios na microbiota bacteriana en relación aos síntomas de long COVID, da COVID persistente. Estamos agora recopilando os últimos resultados de pacientes que ingresaron no hospital e que fixemos a análise da microbiota intestinal no verán do 2020, e 3 anos despois, algúns deles siguen con síntomas, e como podemos establecer unha correlación entre bacterias que poden ser as precursoras destes síntomas, non? Algúna xente que sae cos síntomas segue con estas bacterias que lle causan este tipo de inflamación. Eso pareceme bastante, porque o sistema inmune regúlase moito pola flora intestinal, pola microbiota e os cambios da dieta e todo isto, pero tamén polo ambiente, pola enfermedade que cambia a túa microbiota, e a COVID cambia. Entón, esa é unha liña de investigación que temos aberta e espero que traiga algúns resultados pronto e seguimos investigando, non, todo relacionado coa COVID e o sistema nervioso e toda esta inflamación. E penso que é relevante que haxa máis de estudos destos para darlle un pouco de luz a toda esta xente que sufre estas patoloxías e moitas veces, bueno, non son diagnosticadas e non hai un tratamento específico para elas. Dicías ti, non? A pandemia despois da pandemia. Supoño que o principal problema tamén o que se enfrontan os pacientes de long COVID, de COVID persistente, é un pouco o esquecemento, a incomprensión, o estigma, supoño tamén, non? O que diste, as dificultades ás veces de diagnosticar esta doenza. Sí, non, é parte, máis que nada pola ignorancia dos médicos en relación a isto. Os científicos tamén intentamos procurar dar máis marcadores como referencia para o diagnóstico, tanto a nivel de sanguíneo, de marcadores na sangue, como pode ser a microbiota ou outro tipo de neuroimaxe, de estudos que poidan darlle esta ferramenta aos médicos para que lles digan aos pacientes, pois sí, pois tes COVID persistente, esta sintomatoloxía e hai que tratala con este fármaco porque tes os anticorpos elevados, a inflamación baixa, etc. Entón, hai que entender o individuo como un todo e facer este análise, pero precisa un diagnóstico deste tipo. Se non hai un diagnóstico xeral para a COVID persistente, hai que ir síntoma por síntoma. O que non se pode dicir é que é algo psicosomático, non? O que é algo psicolóxico, é estarse estresado porque é a pandemia, así que vai pa caras, non? Ou danche antidepresivos que non che reducen a inflamación realmente, que é o que che causa os síntomas. Entón, hai que educar tamén aos médicos nese sentido, non? A Sociedade Española de Medicina Interna apresurarase moito a anunciar que ven que a pandemia rematara, que había que tratar a COVID como unha gripe e sin ter en conta os síntomas persistentes, non? Que non son os que acontecen ca gripe, que tamén hai gripe persistente, pero moitísimo menos grado e prevalencia. Entón, hai que educar tamén os médicos nese sentido. Estamos enfrontando a unha enfermedade nova, un virus que antes nunca existiu, e que ten uns efectos distintos, e hai que intentar entendelos, e hai que facer bons diagnósticos e aplicar os tratamentos que haxa ao alcance ahora mesmo. Ben, hai que, eso, para a xente que teñan esperanza de que eso que se está traballando, teñan paciencia, por outra parte, non? Os enfermos, de que sí, que estamos traballando en todo isto e que dentro de pouco vai haber un boom de tratamentos e moitos destes síntomas que non van quedar con eles como secuelas, que teñen esperanza que se vai haber tratamentos que lles fagan acelerar esta recuperación, eso sin dúbida, porque hai un montón de diñeiro, cando ves un montón de financiación enfocada a un mesmo obxectivo, é que dentro de pouco vai haber uns tratamentos. Eso é un moi bo sinal, non? Sí, eu creo que dá esa mensaxe de esperanza, non? Que probablemente moitas persoas están esperando escoitar, non? Agora que a COVID xa queda un pouco esquecida, pois que non se lles esqueza a eles, non, Sonia? Estamos xa rematando.
así que moitísimas grazas pola túa participación, Sonia, quedamos con ideas moi interesantes, máis alá das túas investigacións, non, desta análise da situación da muller e, sobre todo, de facerlle entender, sobre todo ás nenas, non, que son o noso futuro, que non hai obstáculos que valgan. Rematamos entón esta primeira xornada do ciclo Ciencia en Feminino que realizamos en colaboración coa Deputación de Pontevedra con esta entrevista á neurocientífica Sonia Villapol, unha actividade que vai ter continuidade o vindeiro mércores 15 de marzo coa celebración dunha mesa redonda onde afondaremos un pouco máis sobre como se pode despertar a vocación científica entre as rapazas. Para iso imos a contar coa colaboración de 3 investigadoras galegas, con Ana Freire, directora do Departamento de Operacións, Tecnoloxía e Ciencia da Escola de Management da Universidade Pompeu Fabra de Barcelona. Tamén contaremos con Rosa Crujeiras, directora científica do Centro de Investigación e Tecnoloxía Matemática de Galicia, profesora tamén da Universidade de Santiago de Compostela, e tamén contaremos con Vanessa Valdeiglesias, doutora en Bioloxía e coordinadora do Grupo de Nanotoxicoloxía e Toxicoloxía Xenética do Centro Interdisciplinar de Química e Bioloxía da Universidade de Coruña. Ademais, tamén estará connosco a deputada de Novas Tecnoloxías, Ana Mejías, en representación da Deputación de Pontevedra. Esta segunda actividade terá continuidade o mércores 22 de marzo cunha entrevista á catedrática de Medicina Legal e directora do Instituto de Ciencias Forenses Luís Concheiro, Victoria Lareu, e remataremos o 29 de marzo de novo cunha mesa redonda, esta vez para analizar a fenda de xénero e ver como podemos solucionalo. Recordade que tamén nos podedes escoitar en formato podcast en todas as canles de Gueciencia. Só queda que anotedes na vosa xenda e darlle de novo as grazas a Sonia Villapol pola súa colaboración e por inaugurar este ciclo de Ciencia en Feminino para conmemorar este 8 de marzo de 2023. Graciñas, Laura. Déixame rematar, porque senón, porque lle lo prometín, e quería mandarles unha mensaxe a todas as rapazas e rapaces do programa de mentorado do Instituto de Pedregal de Irimia, de Meira, porque, ben, están traballando moito neste sentido en encamiñarse neste campo da investigación e penso que é unha boa maneira de fomentar as vocacións científicas e coñecendo o noso traballo como científicos e este programa de mentorado xurde nun instituto, polo tanto, decir que nunca é demasiado cedo para empezar con estas vocacións e que non hai tampouco ningún tipo de limitacións para facer unha investigación científica a estas curtas idades, non? Entón, animo a todos a todas as que esteñen interesados e un saúdo para eles que hai moi boa canteira. Eso danos moitas ás, Sonia, que digas que hai moi boa canteira, seguro que en moitos institutos de Galicia, como distí, nunca é demasiado cedo, non? Como para empezar a mostrar o divertida, ademais que pode chegar a ser a ciencia. Exactamente, sin dúbida alguna, e con ilusión e con paixón, sí. E con latexos tamén. Pois moitísimas grazas, Sonia, queda enviada esa mensaxe. Esperamos vos para a próxima, a ti tamén, Sonia. Un saudiño. Un saúdo. Hasta logo.